Bueno, moi bo día a todos e a todas. Gracias, como cada venres, por acompañarnos nesta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis importantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno. Hoxe demos trámite e aprobamos investimentos por un importe conxunto de algo máis de 700.000 euros para continuar mellorando a mobilidade ás estradas na nosa provincia. Como sabedes, esta é unha acción prioritaria do Goberno provincial, tal e como vimos demostrando cada venres nesta sala de xuntas na que informamos dos investimentos que vamos a levar en materia de estradas e, polo tanto, de mobilidade na provincia de Lugo. E hoxe, precisamente, na sesión desta mañá, licitamos o arranxo de 2 vías municipais en Negueira de Muñiz cun orzamento total de 345.744 euros, que son as melloras que van a afectar a estrada que une Negueira con Seira e a que vai de Carballín ata Bustelo. As obras, en ambos casos, consistirán na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e son actuacións que van a ter un prazo de execución de 2 meses dende que comecen os traballos. E tamén quedaron hoxe licitadas as obras de rehabilitación con aglomerado en quente en 2 tramos da Lugo P 6405, que é a estrada que vai dende o Vicedo por Vilasouso ata o Alto de Moreiras, e esta é unha intervención moi importante porque estamos falando dun punto de interés turístico no municipio do Vicedo pola súa área recreativa e tamén o miradoiro con vistas á ría do Barqueiro, que é a coñecida como Illa Coelleira. Estas melloras afectan a un primeiro tramo de máis de 700 metros, que vai do quilómetro 1.400 ata o 2.155, e tamén a un segundo treito que supera o quilómetro entre o 3.493 e o 4.693. Os traballos que se van a levar a cabo consisten na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e tamén na sinalización horizontal e vertical. Neste proxecto de repavimentación tamén se inclúe o arranxo dun tramo de algo máis de 6 km da LUP 6502, que é neste caso a estrada que vai de Vilalba a Chavín pola Balsa. É unha vía que conta cunha relevancia especial para a veciñanza de Muras, porque dá acceso ao Colexio Público de Monseivane, á Ermida de San Andrés ou á Igrexa de San Martiño de Lanzós. Neste caso, no caso da vía do Concello de Muras, os traballos realizaránse dende o punto kilométrico 18.100 ata o 24.300 e tamén van a incluir a reapertura de cunetas, a reparación dos desperfectos da vía e a repavimentación, así como a sinalización horizontal e vertical, contando ambos proxectos, tanto Vicedo como de Muras, con un plazo de execución de 3 meses dende que comecen os traballos. Como todos sabedes, porque o repetimos en numerosas ocasións, unha das principais liñas de acción deste Goberno é a cooperación e a asistencia a todos os concellos da provincia de Lugo, sen excepcións, e as actuacións que vimos de aprobar en Negueira de Muñiz, no Vicedo ou en Muras son unha clara mostra do que lles acabo de dicir, do compromiso con todos e cada un dos concellos desta provincia. É unha mostra máis de que traballamos sen excepcións, sen importar a cor política, pensando sempre no beneficio dos veciños e veciñas e con especial atención aos concellos máis pequenos e ás zonas rurais. E cambiando de asunto, tamén hoxe aprobamos a listaxe provisional das entidades que están admitidas na 6ª edición do programa Coñece a túa provincia, que se vai a publicar este sábado, mañá, día 21 de febreiro, no Boletín Oficial da provincia. Esta nova convocatoria bateu récord de participación, cun total de 365 solicitudes, que son 32 máis que o ano pasado, e destas solicitudes 135 colectivos foron admitidos, mentres que 230 quedan en lista de agarda por se producen baixas para ir ocupando eses espazos. Un dato moi importante é que nesta ocasión todos os colectivos admitidos participan por primeira vez no programa, xa que se priorizou
ás entidades que nunca antes formaran parte desta iniciativa. O obxectivo é ampliar o alcance do programa, ampliar o número de veciños que poden disfrutar del nunha anualidade ou noutra e abrir novas oportunidades de redescubrir a provincia a través destas viaxes gratuitas que fomentan o turismo de proximidade. Dende que o puxemos en marcha este programa, alá polo ano 2021, foi medrando de xeito constante e consolidouse como un éxito rotundo entre os colectivos da provincia. O interés non deixa de medrar e ata agora son preto de 12.200 persoas as que participaron, xerando, que hai que poñelo en valor tamén, un retorno económico superior xa aos 800.000 euros. Como en anualidades anteriores, o programa desenvólvese en dúas quendas, unha de primavera e outra de outono. Está destinado a entidades en ánimo de lucro con sede nalgún dos 67 concellos da provincia. E esta é unha iniciativa que fomenta o coñecemento do patrimonio, a incentiva o turismo de proximidade e apoia o sector hosteleiro, turístico e de comercio local, contribuindo así tamén ao desenvolvemento económico e social do conxunto da provincia, especialmente tamén naquelas zonas que contan con menos poboación e, polo tanto, con menos oportunidades de atraer turismo. Remato xa destacando que no que ten que ver co emprego e tamén con un compromiso firme por parte da institución, vimos de aprobar as convocatorias e bases específicas para cubrir 6 prazas de funcionario en distintos departamentos da Deputación. En concreto, este proceso selectivo realizarase mediante concurso-oposición para os seguintes postos: unha praza de auxiliar para o Arquivo Provincial, 3 prazas de auxiliar de sala para a rede museística, das cales 2 estarían reservadas a persoas con discapacidade, e, por último, tamén 2 prazas de maquinista conductor para realizar tarefas no parque móvil. E, pola miña parte, nada máis, quedo a vosa disposición. Preguntas vexo que non hai, así que teñamos unha boa fin de semana. Moitas gracias.